Eu son Amelia Cedeira Maceiras, da Catuxa, conocida por Amelia do Corgo. Eu son María Bermúdez Grela. Son Pilar Subiela Martínez, conocida por Pilar A de Quico de Bermús. Comentaran de facer un partido de solteiras e casadas. Acórdame que fora pola festa do Santiago e nos encantados da vida. Non entendíamos moito de si éramos central nin si éramos defensa. Corríamos polo campo adiante unhas atrás das outras. Sí, a primeira vez. Primeira vez que xogábamos. Corrín canto quixen, lo vei patadas, e dei patadas. Pasámolo moi ben, tuvemos moi, moi ben e moi contentas. O primeiro que levei xa foi unha patada que me deixaron temblando. E ao pouco tempo caíme a segunda na mesma perna. Pero pura xogo de porteira. E ponse de maruja. Me cajo en tu madre, quítate me dicianta, deixame marcar un gol que te mato. No campo do Penouqueira, xojaron dous anos, creo, non quero mentir, dous anos mulleres, que un só tal ao cual me viñan da zona de Culleredo ou algo polo estilo, senón que viñan da fora, coas daqui, xe. A min gustábame, cando foi de que isto do Villa Rodríguez, que me olvidaba deso, a min se me apoyaran de decir vai, eu iba porque nos gustaba xojar ao fútbol. Sí, pero antes non... Pero daquela estaba moi mal visto. Moi mal visto. Incluso cando foi que xojamos, queríamos os pantalóns que... Non porque a nós non nos gustaran. Cando que foran máis cortos era o mismo. Pero o que pasa, polo que nos dixeran na casa de eso, queríamos os pantalóns. A min quédame corto, cámbiame polo teu. Era eso, pero demais gostaba, non sabe que nos fora un pouquinho corto, non pasaba nada. Nada, nada. Nós polo que dirán, pero demais, éramos de primeira. Os pais de antes eran moi, moi anticuados, moi, moi, moi. Eu parece-me que agora que non somos así. E na segunda vez que xogaron o segundo partido, eu non pude xogar porque dirá a luz. No mes de maio era en julio. Canseime de chorar, porque eu tamén queria ir. E dixerome, jova, con dous meses que levas así, non. Pero eu aquel día chorei, antes de ir para o campo, chorei porque non me deixaban ir xogar. É hoxe, é como me vexe a todo, e ainda non sei se non entenderei. Digo, moito digo, a mí non me meten medo nada. Cada iría rotundo, pero iría. Eu empecé a traballar, estaba o día na Coruña, non tiña horario de salida, eu entraba ás 8 da mañá, pero salida na tiña, eu incluso tiña que ir aos domingos, e eu pouco aquí, pouco pude desfrutar de todo isto. Pero, a ver, eu encantábame, porque viñemos para aquí, para o campo, eu acordo-me de estar todo ao rededor, e ao pouco de casarme, unha señora maior, que non vou nombrar, que non está aquí, e dixo, ai, pobrinha, que falta lhe facía casarse. Que estaba gastado. E eu acordo-me desa, eu escutei, e dixo, bueno, pois, xa parirei. E parí no ano 75, casei-me no 73. Cando ibades para traballar, bueno, ti non estabas, pero pura, era que preparaba o desayuno, dix que para Lolo, e para Kiko, e para ela. E me dixo, se iban lavar, ou non sei que, dix que tiña un jato, e vete lamber as tazas. E ela, onde viu que lambeu o jato, apartou-lle as tazas, unha para Kiko e outra para Lolo. E ela comía a outra. Pero o desayuno, eh? Sí, sí. E despois, cando comía, dixo, estaba bo Kiko. Bueno, estaba. Bueno, para primeiro comi o Benito, comi chitinho. Sí, é verdade.